como natural vecino de Santa María de Marros. ¡Viva! La gente que la acompaña, mira y rode. ¡Viva! La Galia independiente, como Cataluña. La primera vuelvo y repito, vive el señor Ángel, acompañado a toda su familia, como natural residente de nuestra parroquia. ¡Viva la gente que me acompaña y rodea! Nunca nos viñeron a gravar, salvo a TVG cando salimos, cando fomos de Joao Simois e todos os do tal. Pero debía Dios Xián, da parroquia de San Xián de Sales, Concello de Vedra, un gran grabador. Quero que a aldea do Lao a trate como a ten que tratar. Esta xente veñe de hippies, os da Susana somos así. Tanto atendemos a xente de San Julián, como as de Vedra, como as de Marrozos, como as de Santa Lucía. Arrasamos en Santiago. Ahora, quero que digamos todos cunha palabra. Cal é o mellor entroido? Cal é o mellor grabador? Videoxián! Sí, señor, de San Julián, os da Susana sempre nos quixeron ben. Sempre. Nunca nos de San Julián tamén. Tamén. Nunca nos asfaltaron a carretera que vai para baixo. Esa é verdad. Pero quérenos. E chegamos igual. Viva a puta madre que os pareu. Viva! Viva a hippies, viva todo. Viva o entroido de Marrocos. Viva! Ainda que chova. ¡Ay, que no chova! La de la mochila. Había pan, había. Había. Aquí había viño. Había tamén. Agua, hay agua. Agua no E o resto do pouco que vimos. Mas bueno, pero pouca cousa, pouca cousa. Desde o Carnaval de Marrocos, un pico para Videoxián. ¡Bravo! ¡Bravo! Bueno, muy buenas noches a todos. Vamos a dar este coro de bonitos, vamos a interpretar ahí unha canción. A continuación iremos cos saltos dos xenerais e a continuación esta gran charanga darnos unhas cuantas pezas, así que un fuerte aplauso para todos este público. Informanme tamén que temos chocolate con churros e unha pota de gallos na cantina da comisión. ¡Oh!
continuación vamos a ir cos primeiros actos de correo. Noites, compañeira, e os veciños de Marrozos, a xentiña dos arredores e sobre todo os vos mozos. Boas noites, Soladiña, en que fregado nos metemos, todos deixa polo entroido o que tanto aquí queremos. Co botada que esti pra adiante, non me digas que recúas, aínda non empezamos a batalla e xa sei que vai gañar das dúas.
con esa chulería. Pulsera de piñeiro, que aquí neste formijo non nace ni fu pesejeiro. Prefiro ser así, que ter esta chulería, e non un pasmón como a ti, que non ten máis que tontería. Imos falar ao caso e acabar con esta atrapallada, que coa hoja da traída hai unha boa liada. Ixe cousa desta xente, que solo quere armar follón, solamente colleron unha cisterna para axudar a comisión. Non foi só unha cisterna, tamén foi un particular. Algún debía de ter medo que lla fosen a cobrar. Xa que están espabilados, búscame tiña solución, que tardaban 6 meses para poder a solución. Iso é moi fácil, está moi bo da mañá. Hai que ir ata o concello e o enganche solicitar. Hai un pequeno dato que ti debes saber, tardaba medio ano para que o enganche viñeran a facer. Se tardaban tanto tempo, tocar vos a cona, que vos vai acordar Santa Bárbara sempre cando trona. Non veñas ti tan de chachi, que ha de prender o concello, que 4 días tardaron para cobrar o IBI dos vendellos. En iso fan moi ben, teñen que cobrar a contribución, pois hai xente que sen permiso ten feito un bo galpón. Pode ser un que outro, como ali en Camás, pois fixose mala intención, pois é un bo rapaz. Hai outro para a parte de abaixo, que ten todo acaparado, pois ao redor da súa casa xa o ten todo urbanizado. Pois se non é desa maneira, dime ti como van a facer, o gando polas aldeas terán que voltar a facer. Diso tamén che hai algún moi bo queimado, fixeronllo levar para casa e iba todo enfurruñado. Non é cousa do outro mundo, a calquera lle escapa unha ovella, e como se ven aire, e da casa se la gasta unha tella. Creo que nos estamos pasando, imos armar un bo follón. Se alguén se deu por aludido, dende aquí lle pido perdón. Estou de acordo, compañero, e vou a retirar. Levamos un bo anaco, e xa non cansa de falar. Eu tamén me retiro, adiante meu general, que pase Belén máis rápido, que isto vai acabar moi mal. Antes de acabar algo me está acordando. Con permiso desta parroquial, este acto quero dedicar aos generales Javito, Víctor e Fernando, que ningún deles a mí se quiso enfrentar. Eu chamome Belén, nacida en Marrociño, e volvo de general despois duns cantos aniños. Eu tamén me presento, somos general Viente, que lle quede ben clariño a todos os presentes. Fálame máis baixo, meu querido Javieriño, tan solo eres un vocal da asociación de veciños. Non me gusta esbardallar diante de tanta xente, pero se a mí me dera gana, eu sería o presidente. Vamos a ir ao grano, que hai moito do que falar. O partido de solteiros e casados aquí non se volve a xogar. Ya fomos ao ayuntamento, que casi está amañado, para a festa de agosto, o campo está preparado. Non será como esta obra, que temos aquí o
que hasta a segunda semana de maio non vai tocar aquí ninguna orquesta. Esa asociación que tedes non valedes para nada. Cando ides ao concello, vides con ella encartada. Eso non é certo. É con tan solo un golpeto. Non fai falta abrir a boca, é menos que a Carlos Señor. Ai, son subes, compañeiro. Eu non te vou aturar. Para andar aguantando na xente, chégame ben con ir traballar. Mira quen vai falar de traballo. Vai ter rascar os pés. Mientras que os pais van as patacas e andan tomando café. Eso a mí no me afecta. Eu non te mandei poñer. Tan solo quero que me avisen cando estás aquí comer. Vienes moi fina. E non queres axudar. Na vas por a casa a hora de saltar. O xaíta que se queira, non se pode axudar. Logo me llevo na tienda e unha multa tes que pagar. Teño que darche a razón. A cousa estáche jodida. Darle destes cabros, a xente estáche perdida. Esa lei que dicís está moi ben aplicada. A xente para traballar ten que estar asegurada. Non faremos ese tema. Que alguén lle vai parecer mal. Pois aquí na nosa terra hache moita xente ilegal. Pois eu aquí me retiro. E se alguén lle pareceu mal, que tome moito polo cu, son cosas do carnaval. Xa que ti te retira, eu tamén o vou facer. Ainda vai abrir algún terceiro de brado, e o dente vai querer romper. Boas tardes, compañeiro. Tiña ganas de te pillar, por ser que outro ano na comisión de festas volves a estar. Boas tardes, señor Vito. Eu que llevo a facer? Pois nestes puntos fregados ninguén se quer meter. Iso é unha mentira. Unha comisión se foi a ofrecer. Dixéstelle que eran moi novos e non lle deixaste escoller. A oferta que nós les dixemos non era do seu agrado. Retorceron un penteiro e arrancaronche para outro lado. Por culpa das túas trampalladas, quedaste sin un general. Xa levaban os hitos e non o facía moi mal. De iso non me arrepinto. A xente hai que frenada. Eu teño che moito orgullo e a ninguén lle vou adorar. Non te poñas tan chulo, moito lío che gustas máis. Pois unha lindo paso
Aquí non nos aguanta calquera. Hasta o vicario veu misa. As normas poñémolas nós. E polo rego ten que cantar. O chaval non ten dúbida, pois é un tipo templado. Pegou un golpe no altar e deixouvos todo aclarado. Non temos todo aclarado. Hai outra cousa de que falar. Cando imos ao cementerio, non che temos onde cagar. A culpa non é do cura, é do voso San Cristán, que cando lle din de abrir os baños, adoece como un can. Antes de abrir os baños, unha cousa hai que falar. Cando empeza a cheirar mal, a ver quen vai ser os que os vai limpar. Terá que limparos el, que para eso está cobrando. Se non que deixou cargo, é que se vaya retirando. Suso fixo papelé, e ningún se puxo a fronte. A ver se aparece algún candidato aquí no medio de toda esta xente. Vas a curar todo sitio, nada limpo van sacar. Pois a xente desta parroquia somos gusta criticar. Nos ataques deste ano, moito estamos arriesgando. Mellor deixémolo o tema, que temos que ir rematando. Vai ser mellor marchar, non queremos aburrir. A xente está se queimando e vai nos poñer a parir. Deixemos aquí o tema. Queremos pedir disculpas. É o que nos tema que nos paga. Así non vai quedar disculpas. Atención, señores, digan todos conmigo una voz. Viva la columna brillante, sonante y brillante de Santa María de Marrozo. Atención, señores. Oigan conmigo una voz. Viva la directora, el director y nuestro simpático coro. ¡Viva! ¡Viva la Unión Carnavalesca de Santa María de Marrozo! ¡Viva! Bueno, desde aquí en nombre de la comisión, querido dar gracias a toda la gente que colaboró con los carnavales. A ver ese fuerte aplauso para los generales. A ver ese fuerte aplauso. A continuación vamos a ir con sorteo.